A preocupación polo temperán acceso da rapazada aos dispositivos dixitais levou as familias de Meaño a mobilizarse. Hoxe a comunidade educativa dos centros do municipio protagonizou unha concentración para dar visibilidade a esta alarma, coordinados pola Asociación Avance. Proteger y educar a los menores en el ámbito digital. Para eso la única forma, debido a la presión social que existe de uso temprano de los chavales, es juntar a familias que estén convencidas de que quieren proteger a sus hijos. Y por eso llevamos unos meses, desde que nació el programa de Familias Reconectando en un Clic, con estas iniciativas para concienciar al resto de la sociedad de que está pasando algo en la relación del uso de nuestros menores. Con estes obxectivos comuns naceu o programa Familias Reconectando nun Clic, unha acción que busca dotar a nais e pais de ferramentas reais para guiar os seus fillos no entorno digital. Crear unha rede de apoio que permita a pais ca mesma problemática axudarse, comentar a situación, buscar recursos para poder educar digitalmente a nosos fillos e, digamos, aprender con eles a usar as pantallas dun xeito que non lles perjudique nem nos perjudique. Co gallo do Día do Neno, as familias puxeron o foco no impacto na saúde mental nos menores, algo que aseguran non só deriva do acceso a contidos non recomendados. Non só os grandes riscos que todos conocemos, pornografía, xogo, acoso, témolos en conta, que sí, pero tamén temos en conta que hai que educar digitalmente de outra maneira a nosos fillos para que o uso das pantallas, que non negamos e que é necesario hasta certo punto, está aí, é unha realidade, non lle supoña problemas de autoestima, de dificultades nas relacións sociais e incluso de afastarse do mundo, porque se están afastando. Defenden que as súas preocupacións veñen avaladas pola evidencia científica que xa sinalan entidades como a Asociación Española de Pediatría, a Sociedade Española de Neuroloxía Pediátrica ou o Colexio Oficial de Psicoloxía de España. Todo este mundo que avanza demasiado rápido y que no da tiempo a regularizar. Yo creo que todavía falta mucha concienciación porque hay muchas familias que todavía no ven los riesgos, no ven el peligro y no son conscientes realmente de lo que todo este uso puede provocar en los menores. Entonces, pues hace falta mucha divulgación también y mucha concienciación. Máis de 40 familias meañesas xa se integraron no Pacto Familiar para atrasar a entrega do primeiro móvil. O colectivo apunta que en países como Francia, Reino Unido ou os Estados Unidos este entorno digital xa está a ser regulado para os menores pola súa perigosidade.